O espírito dos campamentos de verán en pleno mes de abril. O albergue das Sinas en Vilanova goza estes días dunha intensa actividade grazas a este grupo de mozos e mozas que veo ata aquí pasar a Semana Santa. As principales actividades son as actividades náuticas que podemos ver aí detrás, pero tamén temos rutas en bici, tamén temos actividades con drones e sobre todo temos unha vertiente de voluntariado, de concienciación sobre a contaminación das praias e das augas e demais, para que a rapazada se conciencie de que hai que ter cuidado co medio ambiente e demais. Estas actividades forman parte do programa Primavera Xove da Xunta, coas que se pretende espallar o espírito dos campamentos xuvenís máis alá do verán. O programa conta cunha versión para a primavera e outra para o outono. Ata hai pouquiño tempo este tipo de actividades solamente cubrían os meses de verán, os meses de xullo e agosto, pero agora démonos conta dentro do Goberno galego que temos que darlle máis opcións, máis oportunidades aos novos de Galicia durante todos os meses do ano, para que fagan distintas actividades, que participen en charlas, que lle permita conocer a novas persoas, a novos compañeiros, que permita tamén realizar actividades que permitan incrementar as súas habilidades e, por suposto, que lles permitan medrar como persoas. Para estes meses de abril e maio ofertaránse 1.700 prazas por toda Galicia, contando tamén co albergue xuvenil das Sinas. Un bo xeito, entende o alcalde de Vilanova, de darlle vida á localidade estes días. Encantados desas actividades que hace la Consellería, que agradecemos que además pues haga aquí en Vilanova, porque estos chavales dan ambiente al pueblo también, después salen por el pueblo y tal, y dan ambiente y eso aumenta que tenga más aspecto festivo todo lo que es esta Semana Santa, que además hoy estamos así con el tiempo tal, pero parece ser que viene con un tiempo estupendo. Ademais deste tipo de estadías nos albergues, esta iniciativa ofrece feiras nos 12 espazos xoves da rede autonómica e encontros formativos e de networking nos campos universitarios.